O xogo da pita choca é un xogo de mesa educativo que achega o rural e a produción agrogandeira ao alumnado dun xeito lúdico e participativo. Está pensado para partidas de 2 a 4 xogadores ou xogadoras, con fichas de cores diferentes. O taboleiro, en forma de espiral, conta con 63 casiñas numeradas, ilustradas con animais, alimentos e outros obxetos presentes nas granxas do programa da Escola Granxa, que representan o potencial produtivo da provincia de Lugo. En cada quenda, tírase o dado e avánzase polo taboleiro segundo o número obtido. Segundo a casiña na que se caia, o xogo propón avanzar, retroceder, perder unha quenda ou volver tirar. E cando aparece a pita, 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 choca e tiro porque me toca. Para chegar á meta é necesaria unha tirada exacta. Se se supera o número, avánzase ata o final e retrocédese o resto das casiñas. O xogo da pita choca é un recurso educativo do programa da Escola Granxa pensado para aprender, compartir e coñecer o rural xogando.